espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Ola, amizades, amigas, amigos, que tal, xente? Benvidos a unha nova viaxe na Caixa Negra da Nostromo, o podcast máis desinhibido e máis inexperto da rede galega, do internet galego, desta cousa que agora usan os novos os ordenadores e esas cousas da internet. Pois este é o mellor programa que ides ver nese espacio. Xa sabedes quen son Fuco Lobán, unha persoa chea de coñecemento disposta a compartilo con vos, simples mortais. Estou aquí acompañado, como sempre, polos dous compañeiros tamén máis dicharacheros do universo, que son, vou ir no sentido contrario según as do reloxo, tende a miña posición a corte do director. Pero unha cousa, Foco, porque unha cousa é como nos vemos nós, outra cousa é logo como vai o vídeo. Isto vai ser un pouco confuso aí, pero por favor. Como me vexo eu? Por favor, os problemas técnicos deixémoslo a ese técnico que temos contratado en negro traballando nun sótano 25 horas por día. Por favor, eso non é problema noso. E aquí o noso outro compañeiro que pensa no noso traballador pirata ilegal e non declarado, o noso amigo Fer. Que tal, Fer? Hola, que tal? Hola a todos. Xa facía tempo que non viñamos aquí ao podcast, que guai aí volver aquí a falar de pelis. A verdade é que sí, tivemos aí un descanso bastante longo, estivemos dedicados a outros proxectos. O meu grupo Grunge non funcionou porque, bueno, non sei por qué, creo que tal vez chegáramos 30 anos tarde. Creo que Paco tamén tivo así algún proxecto fracasado nese tempo, non sei, Paco, algunha cagada, como sempre a cagamos. Intentei triunfar en Broadway, pero non salín do teatro principal de Compostela. Non saliches porque non atopache a salida. Exacto. Ainda estás emitindo desde aí. Eu fíxenme catador a cegas de pasta de dentes, con intención de identificar calquera nun reto televisivo únicamente para descubrir que xa non votan que apostamos. Que apostamos, arriesga lo imposible e non des marcha atrás. Entón, pois, non me valeu de nada o esforzo e decidín volver ao podcast. Pero enséñanos os dentes, a ver como quedaron. Perfectos. Mira, aí a miña favorita é a do crocodilo, esta que sabe a fresa, sabes? Moi partidario eu da pasta de dentes do crocodilo. Claro, a ver, eu aquí teño que facer un inciso. Eu non sei se algún de vos convive con nenos pequenos na casa, fillos, sobrinhos ou o que sexa, pero eu, cando chego ao cuarto de baño e vexo a pasta de dentes de adultos e a pasta de dentes de nenos, sempre digo, joder, por que a pasta de dentes de nenos resulta tan apetecible en comparación ca pasta de dentes de adultos? E os cepillos, molan moito máis, parecen naves. Por que carallo lle chaman fresa a iso? Non é eso fresa. tamén é certo. Fresa non é. Mola, pero fresa non é. Tampouco chupachu de fresa era de fresa. Bueno, estamos como sempre desvariando un pouquiño demasiado. Para a xente que nos esteades vendo, veredes que estamos nas posicións de case sempre, excepto un servidor que estou na cociña da casa, pero eso é moi adecuado porque hoxe temos un tema que ten moito que ver con reformas, obras, cambios e casas que caen a cachos. Pero antes, sin ánimo de adiantar o tema principal do programa, creo que Paco ten algo que dicirnos. Eu hoxe quero saudar a dúas persoas que me encontrei este verán, cada un polo seu lado. Unha é o noso único fan do Cine Europa que nos interrompiu no Cine Europa dicíndonos: «Ei, sodes a Caixa Negra da Nostromo nós». Sí, somos a Caixa Negra da Nostromo. A ti, Javier, querémoste, Javier. Eres un tipo moi guapo. Mulleres, homes da Galiza, cando vexades a Javier, dádelle un bico, porque é un tipo maravilloso. Todos. E aproveitade a facer os fans nosos mentres somos pequenos, porque así tendes un trato personalizado, non? Así de fans. E outra persona que quero saudar é porque este verán en Lugo foi
o que chamaron LVO, un campeonato moi grande de Warhammer, e aí estaba eu xogando con meus Warhammers, e nun dos descansos acércaseme un tipo e díceme: podo che facer unha pregunta? O cara a miña mente dixo: eso xa é unha pregunta, tirías que preguntarme se che podo facer outra pregunta. Pero bueno, dixenlle sí, e dixenme: tú tes un podcast? E eu, hostia, pois sí. E foi un tipo, un soldador, que ahora mismo estará soldando mentre nos escoita. Solda ben ou solda mal, dependendo do que queiras que fagan co que esté soldando. De todas formas, moitas gracias por escoitarnos, moitas gracias por saudarnos e decir que me dixo que nos sigue porque ele estaba escoitando a órbita de Endor e lle saliu a Caixa Negra de Nostromo como recomendada en isto que non é Spotify, outro, en Ivos. E dixo, coño, aquí seguro que falan de Alien. E puxos a escoitarnos. E, bueno, cando levaba 3 ou 4 capítulos deuse conta que non falábamos de Alien, pero xa nos collera cariño. Así que un saúdo a ti, o noso soldador que soldas mentre nos escuitas. Solda máis, Grande soldador. solda moito, e esperemos que este programa che guste, señor Son moi soldador. de podcast da clase obrera, como nos mola a nos. Si ese soldador tivera soldado no Nostromo, probablemente a Nostromo ainda estaría surcando o espacio. Así que un agradecemento sempre está ben. Por outra parte, Paco, eu estaba convencido de que che iban preguntar se xogabas con Tau, pero vexo que me equivoquei. Bueno, vamos a comezar o programa falando, como sempre, seguindo as vellas tradicións e falando das últimas películas que vimos. Así que desta vez non sei que traballo lle vou dar ao montador, así que non vou dar unha indicación de por que empezo por cada un. Neste caso, voulle pedir a Fer que nos traia algunha xoia recóndita e ignota de internet. Pois, non exactamente de internet, pero sí que traio algo do que houve un pouco de balbordo aquí entre nós cando se estrenou. Vou falar de Agárralo como puedas, de tremenda saga, non? De tres peliculóns de Leslie Nielsen, pero non vou falar das vellas, vou falar da nova, da que se estrenou este verán, que está protagonizada por bueno, non me sae agora o nome do tipo, o irlandés Liam Neeson. Que cal foi o motivo de pillalo? Pois supoño que é unha coherencia dentro do que son os nomes, non? Leslie Nielsen, Liam Neeson, pois supoño que dixeron non nos vamos a... E o mellor que Nielsen estea morto tamén influiu un pouco, porque igual o de rodar con cadáveres ainda non estaba ben visto. E que son dous patróns que veñen de facer cine serio, efectivamente, e pasarse ao cine de humor. Eso sí, porque isto moita xente non o sabe. Leslie Nielsen, alias o vello do pelo branco que fai as pelis de coña, que non se debe confundir porque hai 3 vellos de pelo branco que fan coñas, pero Leslie Nielsen é o mellor. Leslie Nielsen é o noso rei mago favorito dos pelos blancos do cinema. Eso é. Os 3, por se alguén está interesado, os 3 vellos coñones do pelo branco que fan pelis de humor serían Leslie Nielsen, que é o de Agárralo como puedas, Espía como puedas, as que acaban en como puedas, máis Scary Movie, que a partir da 3 tamén saía Leslie Nielsen. Despois estaría penso que Christopher Lloyd, que ese o que sai en Hot Shots, é máis en Mafia estafa como puedas. Eu penso que era Christopher Lloyd tamén. Mafia estafa como puedas é o outro pelo blanco. Penso que sí, porque penso que disto xa falamos nun episodio de... É que é moi confuso. O teu recordo de que Leslie Nielsen estaba en Mafia estafa como puedas é un falso recordo. Efecto Mandela. É como a mermelada de Ricky Morty, non, de Ricky Martin. E por último estaría Steve Martin, que para min é o menos gracioso de todos, porque é un humor moito máis americano, non un humor moito máis Saturday Night Live. Que direi que os humoristas que saen de Saturday Night Live, cando fan pelis, son pelis que eu penso que aquí non funcionan moi ben, ou que igual lles vai ben en taquilla, pero que son as favoritas de ninguén, non? Porque aquí as pelis de Steve Martin, ninguén tolea polas pelis de Steve Martin, é un tío moi famoso en Estados Unidos. Fuco, non se che escoitou aí, sei que dixeches algo, pero... Xa sabes que eu, Steve Martin, tipo, el padre da novia e tal, parece un coñazo, parece máis míticas películas de sobremesa de cando teñamos 10 anos,
pero Bowfinger está bastante guapa. A Bowfinger está guapa, sí. Bowfinger está Eu estaba guapa. pensando nas cazafantasmas mulleres, que tamén saliron de Saturday Night Live e mal. Ou Will Ferrell, non? Que tamén é un tipo moi top en Estados Unidos, e aquí que peli de Will Ferrell mola? Pois moi poucas, a verdade, non fai moita. De Anchorman. Por favor, Will Ferrell son palabras De maiores. Anchorman está moi ben, pero Bien. aí ten moita purrela, non? En fin, fun ao cine a ver, porque moi fan desta saga de Agárralo como puedas, fun a ver, e eu digo que aproba, eu digo que se ve, que aínda ten un par de gags, pero faise un pouco curta. Eu non sei se é que teño moi mitificadas as vellas, que se cadra, ou que como as vellas son 3, eu recordo os mellores chistes de cada unha delas, e para mí é como un highlight, pero esta quedouseme un pouco curta de chiste bo. Aínda que algún ten, e gustaríame destacar algún que apela un pouco ás pelis antigas, como por exemplo... Podemos un top 3 de chistes que nos gustan. Veña, isto catalogámoslo como spoiler, pero dicimos, eu teño claro o meu top 1 e o meu top 2, non teño tan claro o 3. O 3 aí xa me varía un pouco máis, pero bueno, vou intentar este top 3 de chistes da nova peli de Agárralo como puedas. No número 3, que como todo os malos son uns tipos que están aí rollo movidas de cripto e cousas así, cando enfocan o estadio onde fan as cousas, chámase Ponzi Scheme Stadium, non? Esquema Ponzi Stadium. Un pouco xa directamente, un esquema Ponzi é basicamente unha estafa piramidal, non? E xa directamente, pois como cripto non sei que Stadium, pois esquema Ponzi Stadium, eso fíxome coña. E despois, no número 2, nesta película, Liam Neeson interpreta o que sería o fillo de Frank Drebin, non? Que é este personaxe que interpreta a Leslie Nielsen. E hai un momento no que vai ali onde está como a foto do seu pai na comisaría de policía, como a facer introspección e pedir consello, e vese como toda unha liña de policías pedíndolle consellos, como se fora unha galería de pais, e de repente, recordemos que nas pelis vellas o sidekick de Leslie Nielsen era O.J. Simpson, personaxe, bueno, supoño que por verdade xurídica non se pode dicir que matou a muller, pero... Sei inocente ao final, eu pensei que fora... Sei inocente O.J. Simpson, o que pasa que nun xuizo moi polémico, non? De... Nación de Ourense, vale, sí. E cando chegan aí todos aí chorando diante dos pais, e chega o que sería o fillo de O.J. Simpson, mira aí para o cuadro de O.J. Simpson e di, bueno, mellor rock, marcha. Eso fixo moita gracia. E despois o chiste que máis gracia me fixo, que eu creo que vou estar de acordo aquí que acordo o director. Despois que, se non me dades, eu non vin a peli ainda, pero salimos outro día un reel dun chiste que me fixo moita gracia, que o mellor un deses. Hai un chiste que chega o tipo a un bar e resulta que o que o atende di, non te acordas de mí, Ese chiste. No, porque mataches o meu mellor amigo, e di, matei moita xente, matei a 4.000 persoas, e di, dun disparo, 2.500, pola espalda, 1.300, era branco, non sei que. Bueno, vamos comparar. A min, o terceiro chiste que máis me gustou foi un plaxio de Austin Powers. Porque tamén vin o reel dese chiste. Hai un momento no que están mirando cunhas cámaras térmicas e están facendo cousas na cociña e claro, a postura é de meterlle cousas polo cu, recolocar, tirarlle leite na cara, bueno, ese tipo de cousas. A súa experiencia direi que é o mellor chiste de Austin Powers xunto ao alargador de penes e xunto ao pis que bota cando sale da descongelación. E xunto ao de Pollón, parecen dous
Como es un gordo cabrón que nos da mucho asco e para que non se entere llamamos gordo cabrón. Vale, este tamén un bo chiste. O segundo chiste que máis me gustou é o segundo que lle gustou a Fer, aí coincidimos. E o primeiro chiste que máis me gustou é un chiste recurrente porque durante toda a película ao principio empeza moi floxo, o sea, empeza normal que entra na cafetería, entra na comisaría, alguén lle acerca un café e un café? E el, bueno, sí, gracias. Anda un poquinho máis para diante e tal, un café? Sí, sí, claro. Vai conducindo de repente pola ventanilla, entra un brazo, un café? Ah, sí, sí, gracias. Está noutra situación tamén, no hospital, un café, toda a película aparecen brazos ofrecéndolles cafés das situacións máis estúpidas posibles, cada vez a peor, e tú dices, maravilla. E ese é o meu top 3. Non está mal a peli, eu creo que se ve ben. Moi curioso, digamos, a volta ao cine de Pamela Anderson tamén, non? Facendo do interese de femme fatal, non? De interese amoroso de... Colleran unha nova para facer de interese tal, que colleran alguén da mesma idade, máis ou menos. Sí. É unha cousa curiosa e ben feita. Gústame que apelen á temática actual, non? Pois como estes que os malos sexan, bueno, pois estes tipos un pouco criptobros, non? De este rollo de que a MMA, as criptomonedas, non sei que, bueno, este tipo de personaxe que hai por internet. A primeira escena é unha parodia da primeira escena do atraco da terceira peli de Batman. Cando entra no banco para roubar uns datos de diñeiro, non sei que pirolas, pois o mismo, pero que a mesma banda sonora xa directamente. Sí. A peli... Esa escena é moi parodiable realmente. Con ese xogo cruzado de traicións e non sei que e tal. Entón se meterme a máis, a peli está ben, non todos os chistes son bons, pero tampouco eran nas vellas, seguramente. Eu penso que, o que digo, aquí me podo un pouco. Eu penso que está ben darlle unha oportunidade, non é moi longa, está ben, e foi divertido un pouco volver. Hai pouca comedia últimamente no cine, na miña opinión, dá gusto que, bueno, pois mira, recuperamos un tipo de humor así absurdo que a mí sempre me gustou. Moitos anos sin facer unha peli de calidade de chistes referenciais. Estilo, porque as últimas eran dos últimos coletazos de Scary Movie, non se volveu tocar o tema de coller películas e parodiar as propias películas, que foi un cine que deu moito éxito. Ou como dicían nos Simpsons. Aproveito para volver a reivindicar sempre Vivancos 3. Efectivamente. Nos gustan, haremos as dos primeiras. Que non ten nin páxina na Wikipedia. Como? Non ten páxina na Wikipedia? Non ten nin páxina na Wikipedia. A última vez que mirei non ten, tío. Ten en YouTube, por se alguén quere ver Vivancos 3. Ten o chiste do gordo comendo espagueti. Ese chiste é a hostia. Ese chiste é boísimo. Xustifica xa ver a peli. Que copiado, porque salen moitas outras cousas, pero sigue sendo un gordo comendo espaguetis que estoupa. A mí mólame desa peli mólame que sempre se olvida as chaves da casa, as chaves do coche e tal, entón ca pistola pega un tiro ao coche e abre a porta. Bueno, unha gran película. Eu sempre tive a teoría de que Vivancos era o director o superior de Torrente en Torrente 1, cando lle vai ali a dicir a que tamén o gran Guayón. É verdade. Vai ali o edificio dele a falar cos veciños e tal. Eu sempre no meu Torrente verso ese Vivancos. Eu creo que Vivancos non triunfou porque é coetánea de Torrente. Sí, probablemente, cando é moito mellor que Torrente. Sendo eu defensor da primeira película de Torrente. Mira, tamén. Curiosamente, acábame de meter un momentiño en Film Affinity para ver Agárralo como puedas, vas abaixo a películas que tamén che poden interesar, esa é Vivancos 3. O propio Film Affinity recoméndache Vivancos 3 se che gustan as de Agárralo como puedas. Moi ben, Film Affinity, eso de ter o algoritmo funcionando a todo ritmo, a todo trapo. Bueno, se non queda máis que dicir, ainda que sempre habería moito que dicir de Agárralo como puedas, vamos pasar a última película que viu o noso compañeiro camarada Paco, que non son eu. Pois este verán, gracias Paco que non son eu, este verán
puiden ir ao cine, porque se vas ao cine este verán só te atopabas cousas de Pedro Pascal. Entón vin Los Cuatro Fantásticos e apresureime a ver Materialistas. Materialistas é unha peli que tú a vas ver por Pedro Pascal e resulta que vai dunha tipa que traballa nunha especie de Tinder, pero non é unha aplicación, é unha tipa que vai pola calle falando con homes e despois entrevistos e emparellate con un deles. Rollo, as mulleres pagan porque tú lle fagas de intermediario. E dices tú, e Pedro Pascal, bueno, pues esta muller está emparellada con un tipo que é un perdedor de libro destos típicos que traballa de camarero, vive nun piso con outro... Paco, créeme, estamos familiarizados co concepto perdedor de libro. Calquera dos que estamos aquí... De libro nada, eu son extraordinario. Perdedores. Bueno, pues o perdedor de libro, pero conoce a Pedro Pascal porque o atopa nunha festa. Entón, en lugar de facer que Pedro Pascal se emparelle cunha das súas clientas, empeza a salir con Pedro Pascal e ve que é maravilloso porque é rico, mide xusto que ten que medir e tal. E tú dices, tú vendes da película por Pedro Pascal. Pedro Pascal sale ao mellor 20 minutos nunha peli de hora e media. E vou vos joder a película. A resolución da película é que Pedro Pascal se operou para ser un pouquinho máis alto. Aquí podes correr o vídeo o arquivo de Spotify ou que sexa un par de minutos para diante que se non hace spoiler. Non a vexades? No, da igual, non corres para diante. Vouche dicir como acaba esta película porque é unha peli de mierda, porque xa venderon mal. Venderon xa que é unha pedrería de Pedro Pascal e Pedro Pascal sale 20 minutos. E tú ibas ver unha pedrería de Pedro Pascal. E ves a unha tipa queixándose durante ves unha tipa queixándose da súa vida durante hora e media, mentre se lía con Pedro Pascal. Total, que resulta que descubre que Pedro Pascal se operou para ser máis alto. E iso parece unha aberración, entón volve co seu novio que era un perdedor. Pero eso, o sea, iba a preguntar se científicamente posible, eso facíase en China, creo recordar. É que penso, pero... Foucault penso que limos o mesmo artigo de El Semanal, de La Voz de Galicia. Sí. Penso que vimos ler o mesmo artigo hai como 25 anos. Semanal de La Voz de Galicia. Porque estaba pensando nas chinas, nas chinesas eu tamén, que se operaban as pernas para ser máis altas. Polo medio hai unha subtrama de unha tipa que é unha pringada, entón esta muller busca unha parella que resulta ser unha especie de acosador que a persiga hasta a casa ou algo así, entón ela queixase moito e a denuncia e despois resulta que o seguiu hasta a casa e tal, pero tampouco é que a tipa lle dera a solución en plan, mira, vamos poñer unha denuncia e tal, non, senón que lle... É unha peli de mierda, o sea, venderoncha con Pedro Pascal e comíchela con papas. Eu son moi defensor desa arte que fan tamén os Simpson das subtramas. Creo que cando unha subtrama está, non digo que isto sexa, pero cando está ben metida nunha película, dalle vidilla, non? Cando hai unha trama principal e a subtrama é como unha cousa que lle vai aí dando voltas e lle vai un momento converse. É unha subtrama de mierda. Bueno, o sea, non recomendas, como dices que se chama a película? Materialistas. A película empeza con uns isto non é broma. Non sei se é boa ou é mala polo inicio. Empeza con uns neandertales que un neandertal vai á cueva da rapaza que quere casar, non? Hostia, entón, casar o neandertal. Sí, fala cos pais da moza neandertal. Os videos de Bruguera casaban cun porrazo na cabeza de toda a vida. Ábrelle unha bolsa, empeza a sacarlle unhas flores moi bonitas, unha cuchara, un cacho de ouro, unhas conchas, cousas bonitas que eran a dote dos neandertales. Estou seguro que agora mesmo hai algún antropólogo dándolle un follow a este podcast. Continúa. Sí, esa é a escena inicial, que é en plan... Despois resulta que era un soño da protagonista ou algo así. Así que non vexades Materialistas. Pasemos a outra peli. Olvidaivos. Aquí hai que decir... Sabes que a película arrisca todo cun inicio na prehistoria e un puto peliculón? Efectivamente, desea no espacio. Aunque dormín 5 veces intentando ver a inteira. Aquí hai que decir que a corte síntese moi estafado por el materialista porque el pensaba que era o materialista histórico, non... resulta que non. Marxismo leninista nunha película de Pedro Pascal. Pero Paco, nunca acabaches Odisea no espacio? No, quedome dormido, o sea, estou imaginando a Hal, o robot, Paco,
Non durmas, por favor, non durmas, desapareceréis se durmas. Se durmes, Paco, por favor, non durmas. Paco dormía. Pois está moi ben a peli, de verdad, cero. E eu recomendo a xente da Caixa Negra da Nostromo que teña problemas para dormir que se poña Odisea en el espacio. Eu recomendo porque me gusta, pero non é fácil de ver. E menos nestes tempos que estás tan acostumado a ritmillo. É unha peli moi lenta en riba é de moi lenta, episódica, de libre interpretación. Ten todo o que non está de moda, digamos. Pero bueno, a min eu son defensor tamén dela. Estamos divagando. Paco, que nos traes tú? Que eres o señor presentador. Veña, vamos comentar eu. Pois eu, por asuntos, motivos alleos á miña vontade, que son os mesmos asuntos que me empurraron a presentar hoxe este programa desde a cociña da miña casa, digamos que estive sen internet un par de días. En ese par de días abrí un armario que se abre raramente. Sabedes que o presidente dos Estados Unidos ten un maletín con códigos nucleares que debería abrirse raramente, na que co presidente que hai a día de hoxe ali na Casa Blanca, pois o mellor se abre o xoves que ven, non sei. Pois eu tamén teño como unha especie de armario de emerxencias a que recorrer neste tipo de situacións. Entonces abrín eso, a un lado teño videoxogos e tal, pero teño unhas cantas películas en Blu-ray e en DVD. Por qué? Porque, e incluso algunha dun VHS, porque aquí eu son un fetichista do formato físico, entón son cousas que sempre hai que ter na casa. E algunhas merqueinas eu, outras regalaron máis, etc. E foi unha sección de películas que me regalaron e tiñan pendentes, e atopei Entre Bateas, de Jorge Coira, en DVD de La Voz de Galicia, creo, sí, de La Voz de Galicia, ano 2003. Un telefilme feito, non sei se se fixo para TVG, porque ten por aquí o logo da TVG, imagino que se produciu para emitir na televisión, feito en Galicia, en galego, con actores galegos, bueno, unha maravilla. Isto, estaba naquela época TVG, rachaba, puñanche cartos porque quería. Estamos falando máis ou menos, supoño que a produción é xusto antes do Prestige. É dicir, estamos falando dos anos dourados do fraguismo. Nos anos dourados do fraguismo, de vez en cando producíanse pequenas xoias como Entre Bateas. Ben, esta é unha película de... Con todos, hasta pos malos. Esta é unha película de Jorge Coira, realizador que máis adiante pois, faría moitas outras cousas, pero empezou facendo Entre Bateas. Bueno, non empezou facendo Entre Bateas, pero xa me entendedes. Que conta cun reparto estelar feito por míticos da televisión de Galicia, entre os que salientan Miguel de Lira, Pepo Suevos, este home que nunca me acordo se se chamaba Pico ou Picó, o actor este mítico que sempre salían tamén na TVG. Pico, sí. Claro, iba a dicir, unha longa lista de secundarios de Matalobos, porque sí, señores, Entre Bateas é unha precuela conceptual de Matalobos. Digo conceptual porque non está no canon de Matalobos, digamos, pero aparecen moitísimos os actores de Matalobos, e moitas das ideas que aparecen en Entre Bateas despois retomanse Matalobos. E ademais porque a nai do protagonista é a nai de Matalobos. É a mesma actriz. Ou seja que... Pode ser que sea unha precuela real e a resolución de Entre Bateas sea... No, porque ademais aparecen personaxes de Matalobos do mismo, o sea, actores de Matalobos en personaxes distintas, por eso non tería moito sentido. Entre Bateas é unha película ambientada no ano 88, un ano maravilloso porque nacemos Fere máis eu, basicamente, e na que nas Rías Baixas galegas están, é a época dos 80, non? Na que se está vivindo a transición, están os últimos do tabaco, os últimos contrabandistas de tabaco e os primeiros contrabandistas de cocaína, heroína, de drogas duras, digamos. Entón, a película mostrache o mítico choque de legitimidades e de cosmovisións, incluso, entre unha xente que originalmente ainda máis bella comezou co extraperdo tal, e que o tabaco empezou sendo unha forma de conseguir supervivencia para a familia en tempos de auténtica pobreza, porque eran cartos rápidos e fáciles, pero cun produto relativamente inocuo. Non que non é certo, porque o tabaco non é inocuo, pero digamos que non é caballo, non é heroína, é dicir, víano como a droga limpa, a droga que causaba menos dano social, porque ao final... Que non fumaba todo, Dios. Claro, como tampouco se consume dunha forma, digamos, marxinal, tampouco está asociada a ese tipo de ambientes e tal, entón, digamos que non che desfacía a vida como che desfacía a cocaína. Eran héroes... máis heroína que a cocaína, pero bueno. Eran héroes da terra porque vendían o tabaco máis barato porque non pagaban o IVA. Entón a xente tiña ese tráfico de drogas como un tráfico positivo que traía cartos para a terra e además fumabas máis barato.
E ademais, claro, os que teñades a nosa idade, preguntadelle aos vosos pais, e os que sexades un pouco máis novos, preguntadelle aos vosos avós, e os que sexades maiores, facede cargo de conciencia de cantas veces fustes ao bar e pedistes tabaco de batea porque era Sí, sí. máis económico. Pero esta xeración está sendo pouco a pouco substituída por, digamos que é como cando o vello capitalismo familiar é ligado a un sitio, o dono da fábrica era o teu veciño e tal, foi substituído polos fondos de inversión de Cusperdiñas. Pois isto é unha cousa parecida. De pronto empezan a aparecer narcos, xente con menos escrúpulos, xente que ten contactos en Colombia, xente que está traendo cocaína desde o lado Atlántico, que está metendo drogas duras, drogas que están creando adiccións fortísimas e destrozando moitísimas vidas, etc. Entón a película retrata esa tensión entre os vellos contrabandistas e os novos narcos a través de dous amigos da infancia nunha vila mariñeira, que a película empeza de rollo Cuéntame na súa infancia nos anos 70. E o protagonista, o pai morrelle no mar, entón que ten que tratar da nai como sexa, a nai está fregando un piso, se limpando escaleiras e tal, e os cartos non chegan na casa, entón o rapaz un día vai xunto ao contrabandista de tabaco maior do pueblo e dille en plan, mira, eu quero traballar para ti como facía meu pai. E el dille, mira, cando seas maior, volves tal, pero agora non, isto non é para ti e tal, pero ele insiste, entón o contrabandista permítelle que, o sea, colle para facer a mítica de, bueno, pois colle este paquete, que van 20, 50 cajetillas, e vai nos repartindo polos bares do pueblo, tomando nota de tal para que despois me paguen. E se che ven a Guardia Civil, ti dixe que atopache la caixa, que ibas a fumar con teus amigos, que atopache la caixa nunha silva. Sabes, nese plan, colle para pequenos recados, pero andando o tempo, pois el cada vez está máis metido e empeza máis a meterse, digamos, no contrabando de verdade. E o seu amigo, que este Miguel de Lira, o seu amigo, que é Pepo Suevos, pois tamén se mete con el na mesma época, pero de momento estásme a vender moi ben aquí o que é traballar para un narco, eu vexo que si primeiro vexo responsabilidade social de aínda es moi novo, estudia, non sei que, despois entras cunha posición de junior, pero de junior de verdade, non é como cando te contrata Deloitte aí para informático e che pon aí a dirixir proxectos sen ter puta idea cun soldo de junior. Non, aquí se és junior, entregas paquetiños de nada. Despois, danche unha formación, non? De que facer se hai problemas, non? De que tens que dicir. E se o faz ben, pois é un traballo para toda a vida, vas medrando, e a mí estás me vendendo moi ben aquí. O crimen non compensa, ao final o crimen sempre se paga, sin querer facer moito spoiler, como Paco, é a mítica película que che di, neno, non fagas isto. A partir dos 16 anos sacas o carné de certo partido con moita popularidade e que tamén che sirve para medrar. Mira, a forma que ten a película de dicirche que esa forma de vida está mal é o personaxe do amigo. Porque o protagonista, Miguel de Lira, dedícase a isto porque non sabe facer outra cousa e porque quería, sobre todo, axudar a súa nai no seu primeiro momento. Despois, non, a ver, despois non é un santo, sabes? A película mostrache que é un tipo que ten unha moral máis ou menos laxa, pero ten un certo código de honra, de vello contrabandista. E o seu colega é o mítico tío que todo lle axuda, que solamente quere ganar cartos rápidos, que hai se hai que meter cocaína, metese cocaína, se hai que ser proxeneta, sabes? É como o narco, o neonarco, que viu como era o tema e quere meterse de verdad, e cero, o que dicía Fer, ningún tipo de responsabilidade social corporativa. No, isto é capitalismo extractivista. A min flipame desta peli o simbolismo de coira para facer ver que estamos na transición do tabaco á cocaína e é enseñarche o lavamans dun paz no que hai un cigarro que se está acabando a cantidad de cigarro e unha raya larguísima peinada a uns centímetros. Teño que dicir unha cousa, a min a película gustoume, recomendo-a, e é un telefilme, ten medios de telefilme, é dicir, non é Starkey Hatch, non ides ver nin Corrupción en Miami, non ides ver persecucións, tiroteos, olvidadevos deso, unha película... Foucault, vaya dous exemplos pos, non é un telefilme, é Starkey Hatch, Corrupción en Miami, series de cando de que non nin nacéramos cando se daban esas series. No, pero está pensando en Starkey Hatch na película, que digue. O sea, é outro rollo. Non é unha gran superproducción como el equipo A. No, pero cos poucos medios que ten é digna, é unha película filmada dignamente, que a posa en escena está bastante ben para ser un telefilme, paga a pena, eu recoméndola. Se despois de ver a película tedes ganas de meter a cocaína, pois será que vos funcionou tan mal como funcionou a Homer Simpson aquela campaña para que o seu fillo non fora gay e que ao final Bart lle pedía o tabaco máis caro.
No, é un peliculón, para a produción, o sea, Sí, os medios que ten, e a mí faiseme especialmente entrañable porque eso, é a abre precuela espiritual de Matalobos, aparece Antonio Mourelos, aparece Luis Iglesias, aparece Sí, toda a peña que despois foi algo en Matalobos, está aquí, e non só en papel iso. eu creo secundario. que é unha peli que abre camiño a que o audiovisual fale dos narcos en Galicia, xunto con outro, non sei se foi película ou telefilm, que tamén era a filla dun narco que ten que solucionar as débedas do seu pai. Non sei se a vistedes. Creo que se chamaba Lela ou algo así. Pero sí que un detalle importante o que dis, Paco, porque nós agora estamos con Fariña, Matalobos e tal, estamos moi habituados a que incluso con este boom do Galicia Noir dos últimos 10 anos, estamos moi afeitos a que se fale de droga, a que se fale digamos, de crime en Galicia e tal, pero nese sentido esta película foi bastante pioneira como en tratar ese tema e en como o trataba. Eu, por cousas da vida, de Castelao, por cousas da vida do meu oficio xornalístico, hai anos entrevistei a Pepo Suevos, o coprotagonista da película, nunha entrevista así de personaxe, non falando por un estreno específico, sino de, mira, fálanos de ti e tal, e unha das preguntas de rigor era cal era o seu traballo polo que estivera máis contento e tal, e dixo unha mítica de, bueno, un pouco por todos, tal, pero unha película que lle teño moito cariño, porque foi así das primeiras que fixen e tal e cual, e daquela época un tema que non se trataba tanto, era esta. De feito, eu aí foi cando descubrí que esta película existía. Comentei un colega que o meu guardián, hola Rafa, se nos está escutando, o meu guardián cinematográfico de referencia, e foi el que me dixo, pois eu teño un DVD pola casa, eixa de dar. E, efectivamente, un día apareceume co DVD entre bateas que por fin me puxen con el. Grazas, Rafa. Pois eu, A ver cando ven a nos tromo Rafa, que moito mentades aínda non temos o convite formal. Bueno, pois algún día trasladareille a idea se lle apetece vir aquí a falar de calquera cousa. Ademais, non me gusta presumir de colegas con contactos, pero dirixiu unha curta con Luís Tosar e Luís Zaera, con los Luises do cine galego. Se lle apetece non, aquí como todos os convidados, escopeta na espalda hasta que non piso de fer. Bueno, vámonos poñer co tema. pero Non sei unha se cousa, que dicía que busquei aquí entre bateas, que eu non descoñecía esta peli, en Google, e despois de facer scroll por varias marisquerías, cheguei á entrada da peli en Google do ano 2002, e estou, ademais de xente de Matálobos, como ti dicías, estou vendo que tamén sae Toñito de Poi, o dos Heredeiros da Cruz, facendo de Nando, non sei, porque non vin a peli. Pois non me din conta, ao mellor algún dos narcos con narcos sin frase, sabes? Que así do fondo pode ser que estuviera Toñito de Poi, pero non me acordo del. Sae tamén E era Xurxo Souto, bueno, Toñito de Poi de Heredeiros da Cruz, que non coñeza. Xurxo fai un Souto, papel ao principio da película, é un mariñeiro que descubre, porque a película é un flashback, e empeza cando descubren un naufraxio na costa. O mariñeiro que descubre ese naufraxio é Xurxo Souto. e tamén sae Farruco, mítico contachistes aquí de Santiago de Compostela. Non me acordo tampouco de que fai Farruco na película. Ao mellor fai dos que está xogando ali as cartas co narco patrón cando son os anos 70. Pode ser. Molaba que fixera de sí mesmo, en plan, e sale un chiste de Farruco, sabes, rollo, está o lugar posto e puxeron en créditos. Direi que non sei onde se filmou a película, pero ao principio da peli tivo moitísimas con barro vibes e dixen, boa, molaba que se Con que se barro filmara vibes. a vez que Dagón e que apareceran por aí os sabes, o cámara da outra película grabando ou algo así, en plan referencias mutuas. Bueno, Creo que non xa falamos de Dagón e Dagón sempre marca o momento no que temos que empezar a falar do tema do día. Así que cambiar. vou retomar o tema, como vedes, hoxe estou emitindo en rigoroso directo desde a cociña da miña casa, porque hoxe imos falar de reformas, traumas, cousas, obras que salen mal, obras que nin sequera son feitas, casas ruinosas, casas que caen a cachos, o teu apartamento de 20 metros cuadrados desde o que estás vendo ou escoitando este podcast, o piso ruinoso que vas herdar en Santiago dentro de 20 anos cando morran teus pais, ese tipo de edificacións, lugares inmobles de uso civil, militar e persoal, é dos que vamos falar hoxe. Casas que caen a cachos, casas ruinosas. Non vou dicir esta casa é tal cousa, porque entonces xa tamén empezaríamos a spoilear temas dos que imos falar hoxe. Entón, voulle ceder a palabra ao noso amigo máis dicharachero, máis falangueiro, máis contacontos, que
que é o amigo Paco. Paco, que peli nos traes para este tema tan de actualidade? Por certo, tan de actualidade porque hai moito cabreo casi volvido no blogomillo e nas internet, na rede de internet e nos foros de internet e nos blogs, porque parece que o goberno fixo un anuncio no que frivolizaba, o goberno español, digo, no que frivolizaba o tema de compartir piso aos 70 anos e tal, entón está a xente un pouco alporizada. E, bueno, pois decidimos que era un bom momento para gravar e emitir, se cadra en breve, este programa falando deste tema. Así que ahora sí que xa che cedo a palabra para o uso e disfrute. Eu traivos unha peli reciente, do ano 2023, que se chama Asedio, é unha peli española e vai sobre que un grupo de antidisturbios entra digamos, nun complexo de casas, nun grupo de pisos así feitos nos 70, finais dos 70, principios dos 80, que está feito merda e está cheo de ocupas inmigrantes, non? Entón, o que tú empezas a ver que en principio é unha entrada dos antidisturbios para sacar a xente e tirar co edificio, resulta que hai toda unha trama de chanchullos policiais, tráfico de drogas e, sobre todo, tráfico de diñeiro, porque usaban esas casas en ruínas para ter guardados os cartos que producía o tráfico. Entón, é unha peli que vai deso, dunha protagonista femenina que é antidisturbios, vese acorralada dentro deste edificio, descubre que hai cartos e hai chanchullos e como van resolvendo, non? Entón, esta peli ten un inicio super chulo que vos recomendo como escena, porque xoga moito ca cor, porque a escena inicial non é nese edificio. A escena inicial é que van botar a un vello da súa casa e o vello se suicida. Entón, ao principio desta película ves todo cunha escala así moi de grises, rollo sepia, e de repente ves que desde que se suicida o vello está a antidisturbios salindo de festa, meténdose de todo, e un montón de luces de neón, coloridos, etc. Dime, Paco, ibas dicir algo? No, estaba atendendo a historia. Estaba buscando a ficha, iba a decir a ficha policial, a ficha da película, porque non me sonaba de nada, e efectivamente sigue sin sonarme de nada, aínda que vexo que... Temos un galego que fai tamén de antidisturbios, que é Fede Pérez, e hai tamén unha escena que recomendo moi fortemente, e é que cando xa están ca resolución casi final da película, a protagonista femenina xunto con outra muller preparan un cóctel molotov usando como mecha a bandera de España. E pareceume un tema tan arriscado coller e facer eso, poñelo nunha película, e que se estrene, e que non salde á luz, en plan, no, é que nesta película usa unha bandeira de España para prender un cóctel molotov, que dixen, esta peli teño que recomendala por todo. Un país aberto, tolerante, no que ninguén se queixa, por exemplo, se un comediante se sona os mocos ca bandeira, non? Claro, estamos nun país tan aberto que eso nunca pasou. Pois sí, é unha peli moi agobiante porque todo o momento están dentro deste edificio, presenta moito ese soño español de grupos de migrantes ilegais que acaban de ocupas e traballando no que poden, neste caso no tráfico de drogas, a influencia das mafias, como a policía acepta a existencia destas mafias, entra no trapo cobrándoles unha porcentaxe do que recaudan e ao final meténdolle a doblada con esta actuación. Bueno, é unha peli que recomendo fortemente e que non deixa en moi bon lugar as corpos e forzas de seguridade do Estado e moito menos as que se dedican a facer este tipo de accións. Non sei se tedes algún tipo de pregunta en torno a este... Sí, estáme sorprendendo o español do argumento para unha peli que é mexicana, non? Estou lendo aquí na ficha de producción mexicana. Chamoume a atención iso. Asedio mexicana, espera. A ver se estamos falando de diferentes películas. Na ficha parece que é español, Fer? Sí. Asedio 2023. 2023, Miguel Ángel Vivas... Sí, país de España. Pois na wiki di que é mexicana. Que curioso. A produción... mira, sí, Film Affinity aquí aparece con producción España-México. Apache Films, Televisión Española, Mexico City Project e Prime Video. Xa che digo, pero para salir Fede Pérez... No, claro, por eso me sorprendeu. Mirei no así cando... Ao mellor, vanse a
a México a gravar cando fan un cóctel molotov ca bandeira española para que non sea delito e o resto da película gravan en España. Eso, vou vos dicir que O legal. unha vez atopeime nunha coñecida discoteca de Santiago de Compostela, atopeime cun coñecido humorista galego que me empezou que me deu unha chapa bastante gorda, que eu pensaba que normalmente era o fan o que lle daba chapo famoso e non ao revés. Pero neste caso deu unha chapa bastante gorda entre distintas cousas. Contoume de cando el era novo en unha manifestación que imou unha bandeira de España, non? E que o prendeu a policía e el dixo, vale, sí, queimei a bandeira, pero porque non sabía que era de España. Se chego a saber, non a queimo. E perdeume. Eu queimei unha bandeira que circunstancialmente era de España. Eu dixenlle, non a queimei eu, logo amosáronme que tiñan como vídeo que a queimara eu ou algo así, ou que me viran varios, e dixen, bueno, vale, sí que queimei eu, que pasa que non sabía que era bandeira de España. Se chego a saber, pois non a... Despois no backstage vouche preguntar quen era esa persoa. Non Sí. che vou pedir que contes en público. Eu creo que máis de un xa pode averiguar quen era, pero bueno... Nos comentarios poñede que humorista galego puido ser e o que acerte regalámoslle un torque ou un anel do Señor dos Anéis. É verdade, que non tuvemos moita contestación do tema dos torques e dos anéis, seguimos los tendo, eso hai que meter aí. Insultainos, yo que nos insulte de maneira máis atractiva reba un torque ou un anel do Señor dos Anéis. Ou que acerte o humorista, agora temos aí como doble concurso, total temos da bondo. Están guapos, Que humorista galego puido queimar unha bandeira de España? Puido ser Farruko, que xa saliu? Non vexo Farruko queimando bandeiras de España. Continuemos, por favor. Sí, que vais a... Quería preguntar... Foi Land Rover, foi o do Land Rover, seguro. Ten pinta de queimar bandeiras españolas todos os días. Quería preguntar tamén polo... Bueno, pois... O mellor por resentimento do mal que lle foi cando marchou para a televisión española, non? Eso quen sabe. Pero bueno, quería preguntarche aquí, Paco, esta peli, que dirías que de acción, dirías que... Eu definiría como claustrofóbica, máis que de acción, porque en todo momento estás pendente desta rapaza e como está esquivando a esta xente que quere os cartos que ela lle roubou, vamos. O sea, é máis un gato e un ratón que acaba en momentos de acción. Pero dices que todo dentro do mesmo edificio, todo o tempo. Sí. Menos esa escena inicial é todo o tempo dentro do mesmo edificio. É que eu por algún motivo están falando esta película e non a vin, pero estou pensando en dúas películas que a ver se alguna ten algo que ver con ela, de asociación por algún tema. Eu estou pensando en Rec e estou pensando en The Ride. The Ride, Sí. é o que estaba pensando eu todo o rato. The Ride. Conceptualmente son moi a segunda que dixeche, que non vou a pronunciar mal en inglés. Redada asesina. Redada asesina. Son moi redada asesina, pero cambiando unha redada asesina por antidisturbios españoles luchan contra el mal. A peli favorita dos militantes de Vox. Pensaba que era el Cid. Por certo, se alguén non coñece The Raid, Redada Asesina, peli que super recomendo. O sea, é unha peliculón de acción que eu atreveríame a decir que é a peli que inspira a saga de John Wick. Non o digo só polas semellanzas obvias, senón porque os actores que salen en The Raid son os malos en John Wick 3. A min recordoume un pouco a esta peli francesa de El odio. O sea, non por tal, senón por esa sensación de marginalidade continua. Non sei se vistedes El odio. Non coñezo. Solamente vi a mítica escena do espello, que sempre che poñen como que se filmou esta escena? Que o tipo falando contra o espello, o sea, a cámara está detrás dele, tal, está falando o espello e non ves a cámara por ningún sitio, cale sería imposible. E é porque non é un espello. O tipo está falando diante dun oco e do outro lado, gravando a nuca, o da nuca é un doble. Está a cámara gravando un doble que xesticula a vez co actor para que pareza que está gravando desde detrás del no espello. Bueno, unha cousa moi curiosa. Pero é o único que vin de la Haine, ou como se diga en francés, porque non eu suspendí francés e aquí estou, unha carreira. Recomendo fortísimamente que vexades esta película. Bien, pois anotamos Asedio
E agora eu vou seguir falando de cine social, cine serio, cine, bueno, unha carga importante de problemas de actualidade, cine que fai que reflexiones, que saes da sala de cine pensando nos problemas deste mundo, en como poden acometerse, en como se poden resolver, en como podemos construir unha sociedade mellor, etc. Entón, eu a película que traio nese estilo chamase en castelán Un ratoncito duro de roer. O seu bravo. nome en inglés é Mouse Hunt, a caza do rato, que a verdade que sería gracioso que esta película se traducise así en galego con seseo, porque podía estar a coña de a casa do rato, se están casando ou se ten a súa casa, perdón polo chiste, porque esta película, basicamente, eu vi unha crítica, eu vina fai moitísimos anos, vou ser sincero, non a volví ver para este podcast, entón falo de memoria e máis do que rescatei de internet. Eu recordo que de neno me divertira moito, non sei se é unha afirmación que o meu eu adulto podería sustentar, pero reitero que está falando unha persoa que son eu fai 25 anos atrás, e damos a volta ás manecillas do reloxo, e daquela gustoume. Son dous irmáns, creo recordar, que herdan unha propiedade, e é Tom e Jerry. A crítica que dicía, que atopei por internet, é Tom e Jerry con persoas, e tal cual. Nesa propiedade hai un rato cabrón que lles está jodendo a casa, eles queren matalo, pero é como... Tamén ten un toque alien, o octavo pasaxeiro, pero cambiando a nave por un edificio, por unha casa antiga, e o alien por un rato, porque un rato fillo... Ou tamén solo en casa. É unha mezcla de alien e solo en casa, de Tom e Jerry, porque o cabrón do rato lía as pardísimas aos tipos, os fulanos sempre acaban con todos os seus inventos para matar o rato, plan marca Acme, desfeitos, eles accidentados, e o cabrón do rato todo o tempo librándose. Non me acordo ben como acaba a peli, pero é moi probable que gane o rato. E que xa Eu sei o final. Eu sei o final tamén, que me acorda. Algún final de consolación para os protagonistas. Nada, simplemente indicar que de pequeno me facía gracia, que estou seguro que hoxe en día volvería a facer gracia, pero que non vos podo, que non vos fiedes de min, porque se a día de hoxe teño pouco criterio, probablemente no ano 99 tivera ainda menos criterio que a día de hoxe. Como dato curioso, teño que dicir que o director é Gore Verbinski, máis conocido como director de toda a longuísima saga, ou case toda a longuísima saga Piratas do Caribe, aínda que se me preguntan que peli está mellor, probablemente está mellor Piratas do Caribe que Mouse Hunt. Pero bueno, sí que me acordo que como en todos os dúos cómicos, os irmáns, creo que había un gordo e un fraco ou algo así, e un deles era como máis listo que o outro. Non me acordo cal era o parvo, pero era a mítica peli de... O sea, Parvo era máis que parvo, era inxenuo. Porque eles están como na ruína, porque herdan tamén unha fábrica de cordel. Aí está o final. Que é como moi ruinosa. E hai como uns empresarios malos que ya queren mercar, pero que isto... Porque son defensores non dos cordéis, senón dos cordóns. Faime gracia esta rivalidade, non? Aparte dille, non, bueno, dice, pero que ides facer ca fábrica do noso pai? Non, bueno, imos facer os cordéis, en vez de que vos facedes vos, imos facer así, enlazamos desta maneira, podemos usar para isto, e o tipo queda así pensando, mira os moi serio e di, pero entón iso xa non é cordel, eso xa é cordón. Está como moi indignado, non? Me fai moita gracia iso. Desta peli teño que dicir dúas cousas. Unha, que me recorda moito, o sea, que creo que desta peli bebeu moito como adaptaron aos secuaces de Cruella de Vil en 101 Dálmatas de animación, porque son o mesmo concepto de dous paisanos, un máis tonto co outro, que caen nas trampas dos cans todo o rato, e o final, que é, como ben dice Fer, hai unha fábrica de cordóns, o rato méteselle na chaqueta a un, como que vai á fábrica cando van a volver a inaugurar ou unha cousa así, non? Hai como prensa e tal, e o rato méteselle no bolsillo, salelle do bolsillo tal, e bota unha bola de queixo dentro da fábrica de facer cordóns, entón a fábrica empeza a andar e en lugar de facer cordóns fai un cordón de queixo. A peña que está mirando aí en plan para sacar fotos e tal, flipa, sácalle fotos tal, sale na prensa tal, entón volvense socios cooperativistas
co rato, que é o inventor do cordel de queixo. Un pouco Ratatouille, como lle gusta aquí a Fer, o Sí, tema. Pero Entón, este non me dá tanto noxo, por algún motivo, non sei, pero sí. Ao final é eso, o rato tamén se volve empresario e teñe unha empresa entre os tres de cordel de queixo. Eso é unha cousa moi de neno, destas amizades amizades entre humanos e animais, nas que o animai tamén é intelixente, non? É un pouco apela a este tipo de fantasía, non? Porque ao final o rato non é só que o fixera iso por accidente, porque logo que día que acorde o rato é como socio deles e son amigos, e cando van probar a facer un cordel novo cun novo queixo, danlle a probar o rato para que mire o rato dice si ou se non. Bueno, pois para nenos é destas cousas moi fantasiosas e moi inxenuas que eu creo que están moi guai para os cativos. Eran ratos adestrados ou era unha especie de animatrónico rato? Non teño recordo moi ben do rato. Se é el truco de cámara, vos acordades moi ben como era ese rato de un ratoncito duro de roer? Eu creo que o rato apenas aparecía. Creo recordar. Era como Tiburón en Tiburón, non? Que só aparece ao final para... Sí, que xoga moito con iso, non? De que se as trampas, que se non sei que... Dechisme ganas de vela. Porque esta peli non é de Disney, non? Exactamente. Estuve de DreamWorks, vale, porque estaba pensando... Sí, porque estaba pensando si se podría ver en Disney Plus, non? Por dixo, voulle botar unha ollada. Pero non creo que se poida, pero bueno, paga a pena, se atopades como vela. Sobre todo, a ver, paga a pena. É unha peli de nenos, se nos molan estas cousas. Se atopades como vela, pois xa nos contaredes, pero hai unhas formas, hai unha plataforma que se chama igual que... Dixéronnos. Bueno, xa sabes. Estou vendo o elenco e sale Christopher Waltz nesta película. Walken. Sí, pero é que esta película é dunha época na que Christopher Walken eu creo que facía 55 películas por ano, porque mesmo nesa época na que fixo tamén de Xinete sin cabeza en Sleepy Hollow. Christopher Walken, que ten un dos cameos máis lol que eu recordo nunha pantalla de cine, que é cando lle conta ao personaxe de Bruce Willis en neno en Pulp Fiction que levou o reloxo do seu pai metido no cu durante meses en Vietnam. É dicir, Christopher Walken. Se nos ponemos a mirar cantas películas fixo Christopher Walken, o mellor nos salen 450. Que, por certo, corrixincha aí, Paco, porque Christopher Waltz é outro. Christopher Waltz é o alemán de Malditos Bastardos, non? Bueno, anda por aí. Son Christopher os dous. Como eu e Paco, normal que os confundan. Está claro. E pasa iso como nos pasa a nós, Paco, que sempre facemos de malos. Estou intentando ver cantas películas ten Christopher Walken, pero non... A mí de Christopher Walken eu sempre destaco o videoclip de Weapon of Choice de Fatboy Slim, que paga pena velo, é moi divertido, sei, basicamente Christopher Walken bailando random por un hotel adiante. Isto foi copiado en varios sitios. Moi mítico, tanto o tema seguro o coñecedes, e o videoclip este está moi guai. Bueno, preguntei a ChatGPT e díxome que ten máis de 100 películas. Non se quixo mollar ChatGPT. ChatGPT, moi ben. Moitas gracias, ChatGPT. Bueno, se non temos nada máis que dicir de un ratoncito duro de roer, ou como diría, como espero que algún día publique a TVG cando evita, un ratiño malo de rillar, espero, por favor, propoño o seu nome para a película. Ratibrón patrocina. Vamos a falar aquí de outra peli que nos trae Fer, que volvemos ao cine serio, xa non vamos a falar aquí de películas e coña, creo. Pois sí, vamos a falar de Parásitos. Parásitos, peli famosísima, eu creo, todavía a día de hoxe, pero que no seu día foi un fenómeno. Que Parásitos é unha peli surcoreana que a moda surcoreana eu penso que xa está un pouco de volta, pero hubo unha época na que Corea do Sur estaba moi de moda por películas como esta, como a Tren to Busan, series como O Xogo do Calamar, ou
O actor este gordo grande que mete hostias como panes. O actor gordo grande coreano que mete hostias como O panes. o que sale en Train to Busan, que ten unha serie de películas que son como as de Liam Neeson de Me han secuestrado a mi hija e empeza a dar hostias. Pois aí collesme, ese non o Por, coñezo. por, por, por favor, estou intentando non facer ningún chiste chungo, tipo Vale para gordos no tipo cine, é un grande fuerte, un Spencer coreano, pero pero sí, é que é o Bud Spencer coreano. O sea, mira, o chollo un fato, como se chama. se buscas Bud Spencer coreano, sale este tipo. Pero Choi Yun-fat non é surcoreano e eu creo que é moi bello, non? Agora xa. Non sei, pero é gracioso porque estaba gordecho e apelidábase Fat. Sí, eso tiña certa coña. Sempre pensei se era nome artístico ou... Era Tigre e Dragón que diste, carallo, pero tías oso panda, non? Cabrón, que... Bueno, e fixo unha peli de hostias con Stifler. E chamase Ma Dong-seok e ten dúas pelis que son as que vos digo eu que é copiada de Taken, que son Fuerza Bruta e Fuerza Bruta sin salida. E tamén sale en Train to Busan facendo de un tipo grande fuerte que fai de tren. Que vai no tren, exacto. Pois eso, e tamén estuvo de moda moito pois todo o tema do K-pop, non? Todo o tema do BTS, estes grupos que bueno, que evidentemente a nos por idade xa non nos collen, pero bueno, aínda agora hai unha canción que sigue a sonar moito cunha cantante coreana con Bruno Mars. Vamos, que estamos aí no final desta moda surcoreana, pero eu penso que cando estaba ao principio ascendendo como, perdón? A culpa de que fora a moda ao carallo foron as telenovelas coreanas. Pode ser, que xa saturaron aí de... Nos bombardearon de coreanos por todos os lados e xa non... Ou fai 4 días, como que en di, o xogo da lura, O xogo do calamar xa ten anos, xa ten 3 anos ou así, a segunda tempada eu non penso que triunfara moito, non? A ver, nós porque somos uns putos señores maiores, pero a min chama a atención cando me salen en Instagram e tal, cousas de xente nova, o K-pop, como se diga, K-pop, Sí, peta muchísimo, tío. Sí, pero Fuco, eu o que digo que xa petou máis do que o peta. Sí, bueno, eu creo que temos que volver a Patacas Bonilla, patrocina esta película asiática. Sí que é verdade que saen as patacas Bonilla nesta peli, aínda que a min se non modín non me decato. Bueno, esta película de 2019 surcoreana trata dunha familia de Seúl de clase humilde, non? Unha familia pois que viven todos nunha casa que está como medio soterrada, medio nun soto ali, que se lles mete auga cando chove, que unhas condiciones bastante malas de vivenda, pois o pai no paro de larga duración, a nai que bueno, pois que fai chapuzas, fai así traballiños para sair adiante, e non lles vai moi ben. O fillo da familia ve unha oportunidade cando un tipo que coñece el, un universitario, marcha a estudiar ao estranxeiro, e el gañaba un soldo dándolle clase a unha nena filla dunha familia de clase alta, non? Unha familia de moitos cartos que en riba viven pois nunha casa que está nas antípodas do que é a casa deles, non? É un chalé supermoderno, super sofisticado, con servizo, non? O sea, é como un choque de clases moi curioso. Entón o neno ve a oportunidade aquí de negocio con esta familia e segundo vaise gañando a confianza da xente e segundo vai vendo que teñen necesidades, vai metendo como empregados desa familia o resto de familiares del para exercer traballos. Todo isto é case a metade da peli, teño que dicir, de como el se vai gañando a confianza e metendo os pais, e ata ese momento non ves drama por ningures. A pesar, esta peli son dúas pelis nunha. A min recordade moito a Chaqueta Metálica, neste sentido, non? Que tes esta primeira película que é o adestramento e a segunda película que é a guerra, non?
Neste caso tes esta primeira parte que é como chegan a ter acceso a esa casa e logo haberá unha segunda parte que é onde sí entra o drama que é que ocorre unha vez están dentro desa casa. E o que ocorre, non creo que isto sexa un spoiler, en verdade, porque isto é premisa da peli, o que pasa que ven pola metade, non? Ata aquí eu Pero diría... xa saliu parodiado no Simpson. Non hai spoiler porque xa é capítulo do Simpson. De feito, eu ata aquí diría que a peli roza un pouco a comedia, no sentido de que non de que cho plantexan un pouco como que, buah, vaya estafa están facendo estos tíos, non? E ten partes graciosas, como que a peli é bastante luminosa, a pesar de tocar o tema da pobreza. Pero chegará un momento en que durante todo este tempo hai unha persoa dentro desa casa que como unha especie de asistente de criada que desconfía deles en todo momento. E veremos que a súa desconfianza non está baseada únicamente en protexer os intereses da familia da que é empregada, senón de que ela mesma está abusando da confianza desa familia, porque esta casa ten un subterráneo secreto onde vive ela co seu marido. Que o seu marido é unha persoa un pouco dependente, eles viven ali porque pois polo mesmo motivo, porque Corea é un país caro, teñen o básico e atopan nesta unha forma polo menos de asomarse a unha vida mellor, e así comenzan un conflicto entre a familia que acaba de entrar a través do neno como empregados e esta familia que xa estaba vivindo aí de forma segreda, non? As hostilidades iránse e as mentiras irán escalando ata que hai un clímax bastante hardcore de esta película que non quero agora mesmo explicar porque non paga a pena e porque mola velo. A película pasa de ser unha comedia na primeira parte, nesta segunda parte a ser pois unha... Eu non sei se chamarlle crítica, pero desde logo foi reflexionar porque a loita está sempre entre as dúas familias pobres por coller as migallas da familia rica e non tanto en contra nin desta familia rica nin dun sistema que os leva a vivir dese xeito, sobre todo na conclusión da película, que isto igual é un pouco interpretación miña, pero ao final da película veremos unha carta que lle escribe o fillo da familia ao seu pai, que pretendendo ser unha carta optimista e pretendendo ser unha carta de tranquilizar, de que as cousas van a ir ben, o que ten por abaixo é que o fillo non aprendeu nada, está disposto a cometer os mesmos erros que cometeu o seu pai antes, non? Como se, digamos, a roda da pobreza non se detuvera, e a xente non sexa capaz de sair dai, non? Para min é unha moi boa película, ademais parece moi divertida, moi fácil de ver, aínda que teña eu esta interpretación deprimente, a peli non é deprimente, e non debo ser o único que opinou así, porque esta película ten a honra de ser a primeira película de fala non inglesa que gaña o premio a mellor película nos Óscar, non? Que gañou mellor película nos Óscar do seu ano. Non sei se vos avistes. No, eu son dos que ten pendiente ainda. De feito, estou flipando porque pensei que tiña pendientes de fai 3 anos ou así, pero vexo que teño pendientes de fai 6. Sí. A mí non me gustou, pero o meu argumento de que non me guste é que me parece... O sea, creo que é unha peli que o problema que ten é que se generou toda unha serie de hype en torno á propia película que acabou desmerecendo a propia película. O sea, esta película, se lle quitas todo o efecto social de acabar conseguindo un Óscar incluso por ser peli de fala non inglesa, non? A ser a mellor película daquel ano. Eu creo que é unha peli que podería ser sostible, pero, o sea, que é unha peli poñámola media, o sea, eu poñería un 6 ou un 7.
de puntuación, o sea, non é unha peli tan sobresaliente, pero como que gustou tanto e eu creo que o que tuvo foi moi boa campaña de marketing por parte dos coreanos, que meteron moita pasta en promocionala e por aí acabou ganando o propio Oscar. Pero tampouco é tan innovadora. O sea, hai unha peli española latinoamericana, non me acordo do título, pero vai de que hai unha rapaza que está traballando de Kelly nunha casa de ricos en Madrid e ten un novio que está como unha cabra, que tamén chegou, pero chegou sin papeles. Total, que o novio se esconde na casa dos ricos, non? E a familia vaise por aí e resulta que ratifican a casa e lle matan o novio. O sea, é o mismo rollo. O sea, é o tipo aproveitándose da familia rica, vai comendo o que queda e tal. Pero, o sea, non lle... Será porque teño moi trillado o rollo Home Invasion tamén. Solo que, non sei, non me acabou de convencer. Para mí o innovador é a mezcla exitosa de xéneros. Eu na primeira metade da peli non entendía nada porque eu ría, estaba pasando ben, parecíame unha peli gamberra. E de repente hai un momento no que a peli roza o xénero de terror nesta noite que quedan eles sós na casa dos ricos e onde descubren os segredos dos outros. E despois ten estas partes de violencia, de un pouco de gore, se cadra, e me chamou a atención non como navega entre eses xéneros e lle sai unha peli a xeito, non lle sai deslavazada. É unha cousa, por exemplo, que non pode dicir Shyamalan, non? Que, por exemplo, eu recordo que moita xente dicía que La Visita era medio de humor, medio de medo, e que quedaba guai, e non queda guai, queda que non se entende nada, e que non pegan as cousas que fan os protagonistas. E aquí sí que me parece que pegan, e para min esa é a virtude. E despois a min gústame o final e gústame a mensaxe que polo menos eu interpreto do final da película. Diríades que existe un xénero, xa sei que esta película non é exactamente así, pero que estas películas feitas para espectadores, digamos, de calquera clase social, que no 99% non van ser xente con pasta, non existe o xénero de venganza sobre os ricos no cine? Eu creo que sí. Estou pensando, por exemplo, non ten nada que ver, pero estou pensando en Funny Games, que é unha película de unha parella de ricachos, unha familia de ricachos pasando as putas en su casa del lago. Sí, é un Home Invasion moi chulo, Funny Games. Non sei se hai un xénero, como que dis ti, Fuco, porque eu penso que eso non é unha cousa moi popular na cultura americana. A cultura americana... Sí que hai moita peli de Home Invasion de ricos pasando mal, como é tamén a que xa falamos de As, de que son clones ou algo extraño. Hai outras pelis de esta da boda que é unha pretendiente despois toda a casa quere casar a ela e ela os vai matando. Esa é a da que a chica vai casar cun ricacho e someten a un xogo chunguísimo porque son os creadores dunha especie de xogo de mesa, o sea, é unha familia como se fora a familia Parker ou algo así, que vive un xogo de mesa, sí. Esa é como darlle a volta, esa película é unha venganza contra os ricos, pero é dentro da casa dos ricos. O sea, dentro da casa dos ricos, dicir, son eles os que intentan joder a ela, pero ela que dá a volta e di, pues ahora vou joder a vosotros. Hai varias pelis que son así, que lle dan a volta e que son os ricos os puteados. Empezan sendo ricos os puteadores, pero resulta que hai un personaxe que non contaban con que tuvera preparamento militar, estuvera como unha cabra, etcétera, etcétera. Como dirían en Machete, habían intentado joder al mexicano equivocado. Eso que decides vos é un pouco que pasa en La cena de los idiotas, non? Cando convidan a estes tíos para cachondearse deles a unha cea, a ver que trae, bueno, a premisa da peli, non? De que un grupo de snobs de París organizan unha cea e o rollo que cada un traia a un idiota que coñecera e ver como de idiotas eran ali durante a cea e despois, pois, cachondearse un pouco deles e votar a ver cal era o máis idiota, unha cousa así. E eso, pois, a ellos un pouco tiro pola culata porque un deles, que non digo que non sexa idiota, pero que desde logo lles fai a vida imposible por metelo na casa, non? Entón, sí,
Sí, sí, pero bueno, eu Estados Unidos o que dicía, eu vexo máis é máis sinxelo mencionar películas de fantasía e vinganza racial ou histórica que de clase, non? Porque os home invasions nos que estou pensando non lles vexo tanta componente de clase, sí que lles vexo componente de xente que entra a roubar e cousas así, pero Eu creo que deberíamos abrir a man se a xente quere que fagamos un episodio de Home Invasion e cheguemos á conclusión de se hai moito tema de clase ou non polo medio, non lo escriban. E se non lles interesa o tema, pois non facemos o tema. E Ou despois hai, sí. no cine americano tamén é moi frecuente a premisa contraria, que son os ricos vengándose dos pobres como as humillacións e putadas as que somete o chaval de solo en casa aos ladróns que lle entran ali a roubar no seu casoplón. É verdade que no cine americano é ao revés, suele haber unha venganza do rico contra o pobre por ser pobre. Podemos facer ricos e pobres no cine. ricos contra... Batman é un pouco jódete pobre tamén, non? Ás veces de... Pois sí que hai un pouco É a peli esta do neno de solo en casa que era rico, Ricky o Ricón ou algo Sí, así Ricky se chamaba. Ricón, creo que era, non? En español de... Non me acorda esa peli de... Outra peli moi boa así, non? Na que hai a vinganza e queren raptar un rico e Las aventuras de Zipi e Zape, non? Cando van a raptar o neno e hai que chamar a Hulk e a Los Ángeles de Charlie. Este ano, espectadores, presentámonos en tempo e en forma a youtubeiras. Eu propoño que se nos dan o premio, coller un sitio para poñer esa película. Se nos dan un premio hai que... Veña, a ver se así a xente nos vota. Se nos votades para youtubeiras, poñemos Las aventuras de Zipi e Zape. Sí, rascamos o peto e buscamos aí os 25 euros que creo que custa e nada. Poñémola. Bueno, creo que se non imos falar máis de parásitos, podemos facer un pequeno receso para ir coller máis café e continuar falando de casas que caen a cachos. Os que fino estás hoxe, non dixache, vamos mixar e volvemos. É verdad. No, porque sabía que non era boa referencia, pero sempre faz o mesmo chiste, por eso digo, pois hoxe vou falar de coller café na miña taza de Godzilla. Recorda que o noso podcast está disponible en YouTube, iVoox e Spotify. Nesta última agora tamén subimos vídeo. E se queres máis parvadas sobre cine, sempre nos podes seguir nas nosas redes sociais. Búscanos por @cnegranostromo en Instagram e Twitter. Twitter agora chamase Xe. Sí, bueno, eu ainda lle digo Simago o Carrefour, así que imagina. Bueno, xa estamos de volta cun café quente na cunca e moitas ganas de seguir falando de cine e seguir falando das pelis que nos molan e das pelis que desprezamos. Neste episodio centrado en casas que caen a cachos, casas derruídas, casas destruídas, casas, en fin, pisos de estudantes de Santiago de Compostela, o que se ven coñecendo de toda a vida. Entón creo que Paco nos trae, o Paco que non son eu, traenos aquí unha película de ámbito así español, verdad, Paco? Gracias, Paco, que non son eu. Venus, traemos Venus, que é unha peli do ano 2022. É unha especie de mistura entre Lovecraft e Almodóvar, que a definiría eu así, e basicamente é como se Ares de la Iglesia se lle caeran todos... Que? Almolovcraft. Esa película é un inauguro xénero de Almolovcraft. Sí, exactamente, Almolovcraft. E esta peli é como se Ares de la Iglesia se lle caeran todos os seus guios ao chan e estuveran sin paginar. O sea, é unha cousa moi rara. A línea argumental é que unha camarera que traballa nunha especie de pub / discoteca descubre toda a droga do seu jefe e decide escapar con ela. Pero onde se vai? Vaise ao piso no que vive a súa irmá e a súa sobrinha. Un piso de Madrid estartalao, feito mierda, que está rollo nas últimas. Sí que e vaste ao piso onde está a túa familia. Sí, basicamente esa é a línea argumental. Un plan sen fisuras.
ese piso está feito mierda e a tipa, non sei se, non me acordo se accidentalmente ou conscientemente, consume esas drogas e acaba tendo unhas alucinacións moi tochas e enfrentándose á mafia mentres ten esas alucinacións. Que un pouco Sucker Punch, non? Isto que estás contando aquí de... Unha situación moi bizarra. Ten moi bons premisa parecida a unhas pelis que vimos en Cine Europa o ano pasado. Cal delas? Unha película que empezaba que non se dixera moi claro ao principio si o tipo estaba alucinando porque se logara ou si o que lle estaba pasando era de verdade. Pero despois era unha francesa dunha festa que cambiaba varias veces de punto de vista, se vos acordades. No, pero tú estás pensando na dos zombies. Sí, pero que empezaba... Ao principio da película drogábanse e a película ao principio xogaba ca idea de que eles non sabían se o que lle estaba pasando era que estaban flipando ca droga ou se estaba pasando algo chungo de verdade. Sí, pero era o de menos desa película. Sí, que non me acordo. Sí, pero era a premisa, non eu acordo sobre todo da premisa, porque eu reteño, sabes, en mítico rollo de solamente reteas un 10% da información que recibes. Eu reteño un 5 e está todo ao principio. Pois eu reteño que é unha das mellores películas de zombies que vin pese aos franceses. Seguramente porque comían franceses, entonces por eso era unha gran película de zombies, porque se morrían francés. Non ten nada que ver con eso. Isto a tipa ten alucinacións, en plan, ten unha ferida e salenlle cucarachas da ferida e cousas así. Joder, que horror. Pero ten poucos efectos especiais, pero os que ten enseñaos ben, sabes? Non é unha gran peli, pero sí que é unha peli que podes poñerte un sábado tonto e disfrutala. Que ao final son as pelis que nos gustan, o sea, tampouco vayamos aquí de superintelectuais. Este podcast está construído sobre esa simple idea. E o de Lovecraft que comentabades? Sí, porque, a ver, non quero fazer spoilers da película, entón hai tema Lovecraftiano polo medio, pero se che conto que tema Lovecraftiano polo medio, pois xa non che fai gracia a película. Direi que en Film Affinity está indicado que o guión é de Jaume Balagueró e de outro ser humano que non é Jaume Balagueró, pero non me acordo como se chama, pero a idea original é de Lovecraft, porque todo o mundo sabe que hai relatos de Lovecraft ambientados en pisos de extrarradio de Madrid, nos que se esconde droga. Eso é un tropo moi habitual na literatura Lovecraftiana, como sabe calquera xogador experimentado de A chamada de Tulu. As mellores cores de fora do espacio son as de Madrid. O mellor Lovecraft o de Madrid. Como decides vos Cthulhu? Eu digo Cthulhu? É o Cthulhu. A pronuncia canónica de Cthulhu xa foi asentada por Óscar Jaenada en La herencia Valdemar e é algo así como Cochulu ou algo así. Que chulo. O Dios, que chulo. Eso dicía como era, Rosario Flores, non? Cuchibiri, sarandonga, cuchibiri. Bueno, antes de que veña un fan lovecraftiano a pegarnos, pese a que non seamos negros, debemos de cambiar de película, creo eu. Está visto que esta non creou fortes adhesións ou que non a vimos e non temos moita idea de que dicir sobre ela sin parecer máis idiotas do que xa somos. Así que vamos pasar á segunda película que comento no día, segunda película que vin cando era pequeno, porque esta película da que vou falar era mítica, debía tela comprada ao kilo Televisión Española, porque era mítica película de sobremesa, comedia blanda, jiji, jaja, para toda a familia, do ano 95, 96, por alá cando éramos nenos e teñamos toda a vida por diante, verdad? Non sei se vos acordades. E a peli que vou falar é Esta casa es una ruina, na súa versión española, que na súa versión original estadounidense se chama The Money Pit, que significa algo así como o Pozo dos Cartos, que a verdade é que é un nome bastante guai para a peli. Como solamente me acordo dos gags de unha bañera caía e destruía a mitad dos pisos polo medio, vou ler a reseña dela que aparece en Film Affinity. Ana, una atractiva violinista, vive provisionalmente con su novio Walter, spoiler, Walter es Tom Hanks, en el apartamento de su ex marido. Cuando este descubre la situación, la pareja se ve obligada a buscar otra vivienda. Un amigo de Walter, que es agente de la propiedad, moi mal, Walter, non debes ter amigos agentes da propiedade. Agente de la... Oiche, vaya nombre para decir un puto traballador de inmobiliaria. É a mítica persoa que tes guardada no móvil como Pepe Inmobiliaria. Le proporciona una auténtica ganga, as aspas aparecen en Film Affinity, en las afueras de la ciudad.
basicamente colle endosa ao amigo a xente da propiedade. É unha puta casa ruinosa que é como a mítica casa dos soños dos estadounidenses, co seu xardín, varios pisos de madeira pintada de branco. É a casa perfecta do estadounidense medio, tal como vimos en películas clásicas como El padre de la novia, que falábamos antes de Steve Martin, só que esta casa está en moi mal estado. Está a caer a cachos, non me acordo se tiña termitas ou que carallo tiña. Os gags da película, a coña da película, que constantemente les están facendo como cosas así de bricolaxe, de ver como poden amañar, e caenlle partes a casa. Eso, teño grabadísima escena de que unha bañeira caía a través do piso e iba deixando varios... En plan mortadelo. Esa que teño tamén eu grabada, sí. Iba o piso, deixaba un burato cando caía. E nada, a verdad que non me acordo moito máis da película, creo que era unha comedia simpática, pero era unha comedia de unha época moi interesante de Tom Hanks, porque a Tom Hanks, a xente da nosa xeración, xa o recordamos como un actor serio, xa o recordamos como un actor, estou pensando en Salvar o Soldado Ryan, estou pensando en Forrest Gump, que é unha comedia, pero que é unha comedia agridoce, digamos, en papéis, digamos, de Oscar, xa o recordamos. Pero Tom Hanks viña dunha etapa dos anos 80, da que probablemente el abomine ou non se quere acordar moito, donde incluo Socios e Sabuesos, Dos Sabuesos Despistados, 1, 2, 3 Splash, ou esta que nos ocupa de Money Pit, porque Tom Hanks, antes de ser un actor serio, foi un actor de comedia chorras. Ainda que hoxe nos parece imposible porque é como o pai de América, é o pai de familia perfecto das películas americanas. Pero en algún momento tivo ese rollo. Non sei se vos tedes así tamén que xa veremos se está ou non está na lista de Epstein. Eso é un dos nomes na porra. Non se sabe, pero... Sabedes o que lle pasa a esta película? Que embelleceu moi mal, porque ora hai uns gemelos que van polas casas, che entran na casa e dicen hai que tirar este tabique, hai que poñer unha cociña americana, poñer as paredes destes colores. É moi interesante, Paco, porque esta película de 80 e pico, eso se puido filmar desa época, porque hoxe en día, ou uns anos máis tarde, a premisa desta película cae dentro do terreo dos reality shows. Para ver casas que caen a cachos, poñemos un reality show sobre remodelación de casas que caen a cachos. E rímonos igual. E non pagamos a entrada ao cine. Entonces, é certo que esta película é como unha cousa moi da súa época e que xa non se podería facer fora dela. E tamén é moi da súa época no sentido de ese matrimonio novo con cartos para... Sí. Bueno, os yanquis son moi de que o mercado inmobiliario yanqui non debe ser tan chungo como o noso. Non che sei. Como películas. O que pasa é que eu creo que no seu cine non o representan tanto, pero, a ver, nós temos a idea de que os yanquis viven pelos aforas, como Homer Simpson, que co seu soldo da central nuclear mantén esa casa e a familia e todo o rollo, pero eu creo que a realidade dos yanquis se parece máis a anuncio en Madrid, estudio de 30 metros cuadrados que en realidad é un rocho sin licencia de habitabilidade por 1.500 euros. Eu creo que a realidade se debe parecer un poquinho máis a iso. Pero isto sempre así nas pelis, quero decir, porque se te fixas é moi mítico dunha peli ou dunha serie de estudiantes, os estudiantes viven nun piso super guai, que polos huevos vas vivir nun piso así cando estás na uni. Friends, tío, o sea, esa peña de 30 e tantos neses casoplóns en Manhattan. ¿Dónde están eses casoplóns? E onde están o tempo libre para estar con os teus colegas todo o puto día ali tomando cafés? Non pode ser, eso non son unha imaxe completamente... É a de sexo... adulta. En España temos aquí non hai quen viva e la que se avecina para sustituir ese tipo de moralidade imposta. Pero aí todo o mundo é super miserable aí. Ten unha vantaxe, de que os pisos, a parte da coña de ambas as series e que os pisos son unha puta merda, que todo postureo, pero que as casas que en a cachos e a comunidade é insoportable. A mí, aquí nei que viva la que se avecina, parece un retrato moito máis fidedigno, sendo comedia, da sociedade que representan que estas películas, estas series americanas. Como conocemos a madre? Donde vas, Ted Mosby, con esta vida disoluta que levas a vivir nese pisazo con teu mellor amigo, que tes hasta sitio para poder combates de esgrima, tío. Un puto Darth Vader dentro da casa, joder. Claro, é que eu... Sabes, chega un momento no que a miña parella amenázame con que non podo comprarme xogos de mesa. Sí, porque non teño onde metelos.
Sabedes, isto é unha cousa moi de... Vou contar unha pequena premisa que ten moito que ver co tema de hoxe. O mes pasado no, antes do verán viñeron a miña caseira, tiña como que actualizar o seguro de fogar desta casa, non? Entón viñeron os da compañía a facer unha peritaxe e tal, eu non estaba, abriu a miña parella, acompañou ese día e tal, e botaron a bronca, porque dis que no piso de arriba tiñamos moitos xogos de mesa, e que eso pesa moito. E entón foi como, joder, estás dicindo que agora mesmo podería morrer esmagado por culpa do meu pandemic, por culpa do xogo do Risk, deste tipo de cousas, dos Warhammer, de todo o que teño acumulado. Ora hai un control de calidade do que pode chegar a pesar o segundo piso. Pois polo visto sí que o hai. Que movida. Pois estou unha cousa de que sí, eu me lembro de esta casa é unha ruína, e de que embelleceu un pouco rego, porque desto, eu penso, eu non me acordaba cando a volvín ver, pero hai toda unha historia como de celos polo medio, non? Porque hai toda unha sombra de sospeita, non, de Tom Hanks de que a súa muller se deitou co seu exmarido, que é o dono da casa na que vivían originalmente, non? Antes de mudarse. Entón hai todo ese rollo de agresividade porque el pensa que a muller lle foi infiel, estas inseguridades e tal, e eso penso que embelleceu un pouco rego, non? Desto de mi mujer está con outro, non? Tiraste unha película con red flags. Sí, bueno, de masculinidade frágil un pouco, non? Sí que nese sentido notei un pouco bella. E despois hai outra cousa desta peli que eu non sei porque eu non me acorda da dobraxe bella, pero teño escoitado en podcast e cousas así xente que se queixa de que ca dobraxe nova perdeu moitísimo esta peli houbo que redoblala o castelán, supoño que ca chegada dos novos sistemas de audio e cousas así, non se atopa xa Hai algún motivo, falo desde o puro descoñecemento, hai algún motivo para iso? Estou pensando tamén na redobraxe de Tiburón, por exemplo. Sí que hai un motivo, que se perdera o máster e ti logo ti só tes o audio exportado a un formato e despois venche o Blu-ray con sonido e non é compatible, non? Entón Conta que cada vez que faz unha copia, ahora xa non, porque son as copias digitais, pero cando facías unha copia na época anterior, cada vez que facías unha copia perdías calidade de sonido e calidade de imaxe. É como cando grababas unha cinta con outra cinta. Ao final, cando levas 5 cintas grabadas, o son e a calidade de imaxe pérdese. Entón, se non hai un máster, como di Fer, só tes a imaxe e malamente. Entón, tens que volver a redoblar porque aquilo sona como carallo. Quen non perdeu o máster? Os que fixeron Os Vixiantes da Praia. E gracias a iso podémolo ver hoxe case en 4K. Porque tuveron guardados eses brutos anos. Non sei se o comentei aquí xa no programa, imagino que pode ser que sí, pero outro día, facendo zapping, unha cousa que facemos os señores maiores de 25 anos, descubrín que existe no Orange TV, que creo que teño eu, no Movistar, bueno, non sei o que teño, porque esas cosas las lleva mi mujer, que diría Bárcenas, teño un canal que só emite, Cuéntame, e outro que só emite Los Vigilantes de la Playa. E o peor é que o día que me di conta dos Vigilantes de la Playa estiven como 2 horas ou así pola tarde vendo capítulos seguidos de Los Vigilantes de la Playa. E flipas que a calidade da imaxe. Eu penso que tamén o vin. É que eu estaba flipando porque era como ver unha serie filmada onde. O sea, no, porque aparte de que a serie é ridícula, os cortes de pelo, todo, non. Pero a calidade de imaxe era como, joder, parece que se filmou directamente en 4K esta serie, tío. Que se filmou onde. É unha serie que demostra moito eso de cando vas facendo tempadas cada vez se volve máis tola, porque ao principio eran cousas que podían pasar na praia, pero de repente hai tramas de narcotraficantes na praia, hai un spin-off, aparte do de Hawái mítico que salía Jason Momoa, hai un spin-off no que Mitch Buchanan é detective. Aparece Dinamite como? Que hai un spin-off no que Mitch Buchanan é detective. Eu sospeito que ese spin-off é o que se utilizou como referencia para o capítulo do Simpson, na que Bigum é detective. Sí. Eu creo que unha parodia desa serie. Boísimo eso. Eu
deste só me acordo que hai capítulos moi tolos nos que de repente, por exemplo, aparece dinamita na praia porque había un barco afundido que tiña dinamita, tiburóns tolísimos, poñéndonos en antecedentes de tiburóns ecocados, pois en Los Vigilantes de la Playa había algo parecido, de tiburóns moi tolos. A praia de Santa Mónica, acordo meu. Bueno, cambiamos de peli logo. Sí, creo que podemos deixar de falar dunha película que evidentemente De la Playa, demasiados anos sin ver e podemos pasar á seguinte película da que nos vai falar Fer. Vou falar moi brevemente, porque é unha peli que, primeiro, opino que non paga a pena, e segundo, a última vez que a vin era eu moi neno, pero faime gracia o título e creo que pega moito co tema de hoxe. Esta peli é El Cuchitril de Joe, chamada así en español, non? Era Joe's Apartment, o apartamento de Joe, pero aquí o cuchitril, que home, que é verdade que é un cuchitril, pero tampouco tes por que facer o xuizo de valor no título, non? Digo eu. Nada, esta peli vai dun tipo que múdase a un piso en Nova York que é un desastre, está cheo de carrachas. Está cheo, non de carrachas, de cascudas. Está o piso cheo de cascudas, que teño que dicir que é un tópico de Nova York. Se foran carrachas, compro directamente esta película. O piso das carrachas. Pois son cascudas. E cal é a gracia da peli? A peli non me acordo nin de que vai, pero eu xa vos digo que non é a gran cousa. Pero o curioso é que as cascudas estas falan co tipo, fan números musicais e cousas así, sabes? E ao principio como que as intentas terminar, pero acaban sendo colegas. E un pouco a min recórdame a esta serie del jueves que se chamaba Tato. Sabes, que tamén falaba cas cascudas, pois aquí igual. E as cascudas que estou lendo aquí que algunhas delas pois ponenlles nomes famosos da época. Un deles é Dave Chappelle, que non sei se vos sona, un humorista estadounidense que ten así especiais en Netflix a día de hoxe, pero que xa era... Porque este tío é moi curioso, este tipo era como moi famoso nos anos 2000, a peli é do 96, pois mira, a finais dos 90 era bastante famoso, e o tipo foi como que se retirou durante uns anos e volveu, e agora volve a ser famoso, non? Pois o tipo ponlle voz a unha das cascudas, e nada, ver aí as cascudas cantando, dicindo caralladas co CGI da época, pois... Porque que non me acordo nin de si era CGI agora mesmo, pero bueno, que moi ben non se vía. Entón, bueno, era ao final colle un pouco de fama no momento como a peli das cascudas, basicamente. E xa está. Eu que vos recomendo que fagades, que vayades a YouTube a ver as partes das cascudas, que son as que teñen un pouco de gracia, e ignoredes a peli. Pero bueno, quería comentala porque xa que falamos de cuchitriles, pois o cuchitril de Joe eu penso que era necesario, non? Mencionar. Fun aquí a Film Affinity, como sempre fago desta situación, a ver os créditos e tal, e vin o cartel, e no cartel da película, bueno, parece é moi noventero de aspecto, e digamos que o que fai gracia é o lema que ten a película, a mítica frase que se pon no póster, e este é Sex, Bugs and Rock and Roll, que me parece unha oda ao cine, unha oda aos publicistas de cine, sin dúbida ninguna. Que estou vendo aquí unhas das cascudas, está bastante noxo, a verdade, como saen do retrete e tal, pero bueno, pois aí queda iso. Pois non sei, Paco, se ti queres comentar algo da peli, se a biches, se estás disposto a ver unha película con números musicais protagonizados por cascudas. Es que dicía completamente da existencia desta película. Perdón, é que estou vendo aquí duración 77 minutos. O sea que tampouco se perde tanto tempo vendo, como que eu penso que xa deberon alongar. Desos 70, 30 son minutos de crédito. Canto lle dan en Film Affinity? Estou vendo YouTube dos números musicais das cascudas. Oye, están bastante ben feitas para ser os 90 a película, De feito, dan grimilla por eso. Danlle estou mirando, joder, ainda lle dan un 5,3, en Film Affinity, E mira que son... Pois non sei, pois non me vou a arriscar a volver a ver, a verdade, porque non me apetece, pero bueno, aí están os numeriños das cascudas.
A mí que me dan bastante puto asco os bichos, teño que dicir que mal. Por certo, está enteira en castelán en YouTube. Acabo de descubrir un link. Home, maravilloso, Non maravilloso. vou indicar, pero si vos dá curiosidade, podela ver enteira. E o primeiro comentario é gracias, con moitas eses, que recuerdos e 3 corazóns. A seguinte é muchas gracias por subirla, maestro. Hoy justo hablando de esta película, encontrarla ha sido la leche, ha sido sin H. Este bueno, O Target. o fandom, non, del cuchitril de Joe, así que estou seguro de que calquera que estamos aquí disfrutaríamos moitísimo se vemos. Eu non creo que o faga porque me dan un pouco de puto asco as cascudas, teño que dicilo. Vamos pasar a seguinte película que, por favor, vamos... Bueno, iba a dicir un peliculón, non sei porque esta non a vin, pero a ver, nos conta Paco dela. Vin a anterior. Vale, pois eu veño a falarvos de Evil Dead o Remake 2, que se chamou en España Evil Dead, bueno, chamouse en España, chamouse en general Evil Dead Rise. Neste caso, cambia o típico ambiente de Evil Dead, que é unha cabañiña no medio do bosque illada, por un bloque de pisos que está caendo a cachos. Entón, a peli empeza con que uns irmáns que están nun bloque de pisos que está feito mierda en contra, no soto, como cae un temblor, abrese a terra e atopa unha habitación que non sabían que existía, e atopan como unha especie de cintas de vídeo como de formato antigo, aí apiladas, e as levan para casa, poñenas, e que estaba grabado nesas cintas antigas, estaba grabado como lían un dos volumes do Necronomicon. Entón, como estaba o son do Necronomicon grabado, invocan a todos os bichos do Necronomicon e enchen o bloque de pisos que xa está feito mierda de esas presencias. Que pasa? Que esa presencia toma o control de súa nai e se vuelve todo moi loco. Esta peli mete unha cantidad de, digamos... se a outra peli estaba acelerada, esta mete unha cantidade de posesións e de tolemias brutalísima. Ten, por exemplo, un dos monstruos do mundo de Evil Dead que me pareceu sublime e tolísimo. Eso sí que esto posyo a Lovecraft mexas encima mirando este bicho. E aproveita moitísimo o edificio que ando sacachos, o edificio feito merda, porque claro, para escapar de aí teñen dificultades e vanse atopando os veciños endemoniados ou afectados polo demo. Está guapísima, eu recomendo moi forte, é o que digo, sube moitísimo a aposta da primeira, notase que lles gusta o rollo e xoga moitísimo co espectador, sabendo o que esperas, dache máis e por unha línea que tú non ves que vai vir. Eu... non é que pasara medo porque sabía que estaba vendo unha película, pero sí que hai escenas que me resultaron moi inquietantes. É un problema que teño con... Eu vin a anterior, ao remake de Evil Dead da primeira, esta non a vin aínda. Pero teño un pequeno problema que supoño que se lle pasa o mesmo co concepto desta saga remake, porque as orixinais, vale, a mí a primeira película das antigas dame cague, unha película que me parece que é realmente de medo, pero a partir de aí eu recordo máis como unhas comedias de terror, digamos. E non me acaba, incluso a primeira sendo de medo, para min non é do mesmo tipo de terror que este remake. Entón eu xa me pasou que, bueno, o primeiro remake xa ten un lote de anos, debe ter 12 ou 13 anos xa. O sea, a primeira parte desta nova saga, vamos. E non lle acabei de coller o gusto, sabes? Parecíame que se tomaba... Parecíame que se pasaba algo parecido ao que lle pasaba secuelas e precuelas da Matanza de Texas e así. Que se tomaban demasiado en serio a sí mismas. Esta nova serie tómase moi en serio. Eso para min é un problema. Para mí non, porque consiguen facer unha cousa que é manterse no mesmo universo, só que pasa? Que os Necronomicons que salen nas 3 primeiras de Evil Dead son outra copia do libro, que é máis cachonda mental, digamos. E esta é unha copia do libro jodida, toca collóns, violenta, que se... Parece que eran remakes, están na mesma continuidade, entón, digamos, non secuelas. É un pseudo remake, porque se facemos memoria, a primeira remake acaba cunha escena pos créditos na que sale Ash
Entón, recoñece que está dentro desto e non nega o universo tolo de Evil Dead, senón que o recoñece, pero esta vai pola línea máis de vamos a facer un terror jodido. Que ten cousas de humor tamén polo medio, o sea, ten cousas de humor, pero como vidente da película putéate bastante. De feito, creo que non me acordo se era na primeira estás pensando que vai a ser como, o sea, que vai a ser un remake real, entón os superviventes van a ser os mismos, non? Pero como que fai un giro e che desmonta a túa idea mental do que iba a pasar. Entendo. Entón, non quero joderlle a nadie, pero recoméndolle fuertísimamente. A min recomendaron, pero sigo dando, xa che digo, algún prexuizo con ela, pero bueno, tenélle que botar un ollo. Chámame a atención que este remake sexa de, o sea, perdón, que esta peli sexa de 2023 sexa a segunda parte dunha peli de 10 anos antes, non? Sí. Sí, por iso é curioso o tempo que Porque que pasa nesta nova saga. Polo medio hai unha explicación, é que polo medio houbo a serie de televisión de Evil Dead. Certo, Pecharon a serie de televisión recuperaron a Ash de patrón e fixeron unha serie de temporadas. Acabou a serie de Ash vs Evil Dead e fixeron o remake. O sea, fixeron a segunda parte do remake. E o ano que ven sae outra. Estou lendo aquí, Evil Dead Burn. Pois habrá que vela. Xa vos contarei que tal. Eu son moi fan desta nova liña. Creo que é moi respetuosa ca original, que pasa un pouco como pasou con a precuela de La Cosa ou outras pelis similares que si respetaron o legado do anterior. E nada, eu pasaría outra película para... Sí, vamos continuar ca seguinte obra maestra, que neste caso traio eu. Vamos cambiar novamente de tercio, porque esta é unha película tamén de terror, pero esta é unha película de terror dese subxénero que podemos chamar terror social, que te fai, bueno, que che remexe algo por dentro, que fai que penses un pouco, que digamos que na que o terror é unha excusa para falar dun problema social concreto e real. Esta película chamase, en castelán chamouse Casa Ajena, Casa Allea en galego, o nome en inglés é His House, a casa del, que a premisa é super curiosa. Eu vina porque é mítica película que, ao ver de que iba, dixen, hostia, e como resolverán isto? Chamase, bueno, está protagonizada por unha parella de refuxiados de Sudán que foxen da guerra no seu país e refuxense no Reino Unido, e ali no Servizo Social do Reino Unido mándanos como a unha vivenda de acollida que é propiedade do goberno. E que pasa? Que resulta que esta vivenda está enmeigada, está maldita, hai un fantasma, hai algo que se aparece aí. Entón, é unha película moi destas, xa non solamente inquietante, sino agobiante, porque por unha parte está o terror sobrenatural doente que hai na casa, para que, por certo, contan con Javier Botet, que é este mítico actor español que sempre fai de criatura extraña, tamén sale en REC, tamén me parece... É o que fai de La Niña Medeiros en REC, non? Que cojone de... Exactamente, pois tamén aparece nesta peli. E por unha parte está ese ente, e por outra parte está un ente acaso peor que o Estado británico, desentendéndose desta xente, pasando mil das súas queixas ao asistente social, en plan, que hai un fantasma na súa casa, sí, bueno, vale, venga, paso yo ao comité de zona e xa me dirán algo de 5 a 6 semanas laborables ou algo así. Entón, esa premisa é eso, moi agobiante, ti empatizas moito en todo momento con estas dúas persoas, porque están atrapadas nun país que non é o seu, fuxindo da guerra na súa casa, pero ademais no lugar no que están non se poden mover, non se poden cambiar de vivenda porque non teñen recursos, porque esta vivenda que lles deu o Estado e que ademais se eles se marchan de aí, ata se pode entender que están como intentando fuxir da custodia das autoridades, o cal podría rematar ca súa expulsión do país e demais. Entón, todo iso concéntrase para que sexa unha película realmente agobiante. Eu non sei se vistes, a min gustoume bastante, teño que dicir. Pero moloume a sinopse que fixeches, esta voulle dar unha ollada. É que é moi inquietante, tío, porque é o rollo de...
de dicir, joder, Tamén che digo que en este Film Affinity danlle máis puntuación al cuchitril de Joe, pero calquera se fía de... Eu vina e resultoume moi rara, porque lle dá moito peso ao tema social, pero meténdose super a fondo no tema de somos refugiados, empeza a peli nunha especie de campo de refugiados antes de que os manden ao piso, sabes, porque están como nunha especie de albergue social con un montón de xente e de repente dicen, no, vamos a dar unha casa. Eles todos felices se van para casa e de repente, pois a casa había outro inquilino chungo, claro, pois nadie quería. Pero non abandona a línea social, o sea, siguen indo ver a traballadora social, buscando traballo e tal, era como, estou vendo unha peli de fantasmas, pero co meu traballo polo medio, non sei se me gusta. Esa é a miña opinión. xa, bueno, claro, no teu caso pon entender. No, pero eu entendo, é como que lle quita un pouco de aura mística, non? Se de repente ves os cachos nos que están indo aí a buscar traballo e tal, non? Como que che devolven un pouco a terra e a realidade. Non sei... Pero eu creo que esa é a forza desta película, que non sei, eu se tivera que definir de alguma maneira, e perdón por o que vou dicir, é como misturar Ken Loach con Amityville. Ese rollo. Se saiu a Amityville, que ven, de... Bueno, o Expediente Warren, pero vamos, por aí vamos tiros. Segundo me estás comentando, tío, estou pensando que outra vez non vamos a falar de Barbarian. Era un bo episodio para ter falado dela. Pero bueno, xa deixaremos para outro episodio no que encaixe, non? Como por exemplo turismo no cine ou algo así. Pois sí, non sei se queres comentar algo máis desta peli ou se queremos pasar á película de peche deste episodio. Eu vou a ver que estou facendo un pouco de escolma para Halloween moloume a sinopse. Pois moi recomendable. Xa, despois no próximo episodio podes pegar unha hostia se pensas que non, pero como, bueno, se o gravamos así a distancia como hoxe, se gravamos xuntos, non me podes dar. Xa veremos. Podemos pasar entón a falar da última película da tarde, noite e mañá de hoxe? Sí, isto vai ser moi sinxelo porque en verdade non quero falar da peli per se, senón dunha escena en concreta. E tampouco dunha peli en sí, senón dun libro do que se fixeron diversas adaptacións ao cine, que é Charlie e a fábrica de chocolate. Vos diredes, que ten que ver isto con infravivenda, non? Con Casa de Merra, pois é a casa do propio Charlie, do principio na que vive toda a familia ali metida as dúas parellas da voz. Eu quería un pouco bueno, aquí o Fuco marchou a rescatar o gato que pasou, Lo? Ti ven aquí que abrir a porta que o gato quería salir. Como estou aquí na cociña da casa, estou na súa pista de despegue. Pois estaba eu mencionando que o que máis me chamou a atención diso é que como están as dúas parellas da voz metidos na mesma cama, non? Están un pouco como unidos polos pés, non? Aí para forrar espazo teñenos ali que claro, mos anchos en plan ai, mira que pobres somos que temos que compartir a cama. Eu penso, bueno, carallo, aquí pasadelo máis ben, cabros, quitades aí o corega, quitades as dentaduras e todo é festa. Aquí é... Bueno, recórdoche que están chirando os pés todo o tempo a cada parella outra. Son todos familia. É un fetichismo un pouco raro, tamén teño que dicir. Que son todos familia, quero dicir, é a cousa máis depravada que vin nunha historia de nenos. Quero dicir... No, Paco, porque nesa mesma época estaban nas pantallas españolas no Serrano, entonces todo o mundo como que interiorizou o tema do incesto e tal, como que era unha cousa que non era tan grave, porque eran familia política solamente. De todos os xeitos, a peli na que estaba pensando agora mesmo era a de Johnny Depp, a de Tim Burton, non? Peli que será esa peli do ano 2004, mellor 2001, 2004-2005, unha cousa así, deixame mirar. Primeira metade ou mediados da década dos anos cero. Como se chama esa década? Os 2000? Os cero? Eu chamo os 2000. Ano 2005 estou vendo aquí. Que é unha peli que está ben, non é unha mala adaptación, pero eu teño un problema que son os umpalumpas. A min dame moita grima os umpalumpas desta peli, con ese señor baixiño que claramente está feito pequeno, pincha e arrastra, sabes, que non dá aspecto de ser de tamaño pequeno, sabes, como si que parecen os hobbits no Señor dos Anéis, o mellor, non? Que parecen
que eles son así, non? Isto parece un señor que evidentemente a imaxe está feita pequena, encima todos clónicos, facendo estes números musicais tróspidos, eso dame un pouco de grima. Non sei se tendes en mente o un palumpa desta peli, non? Casi me mola máis. Sí, pero a ver, a esta película debemos o episodio de Slurp de Futurama e solamente por eso xa O paga. episodio de Slum de Futurama é moito antes que esta peli. Claro, igual estaba xa na novela, non unha película. Sí, eu creo que sí. Unha Ou unha peli película- antiga, porque é unha peli bella. Quero dicir, é unha peli bella que ten as mesmas escenas. Entón, os un palumpas ao mellor están basados nos un palumpas da peli bella que o É actor verdad, estaba pensando, é estaba o actor confundindo a cronoloxía de Futurama. do meme Cuéntame Más. Non me acordo como se chama este actor, que tamén era un actor de comedia. Sí, Gene... non, iba a dicir Gene Hackman, pero non é Gene Hackman. Era... vou non buscar porque agora... O que sai, non me chilles que non te veo. Esa peli antiga non a vin, pero vi unha escena moi mítica que é un monólogo que ten Willy Wonka, e tengo que dicir que Willy Wonka acojona bastante na peli bella. Me molan máis os umpalumpas, parecen unha cousa máis exótica e máis rara e non tan grimosa. A Gene Wilder, Gene Wilder, Gene Wilder, non Gene Hackman, mítico actor de comedias. Esa peli ten pinta de ser interesante, non podo dicir nada que non a vin, pero desde logo é moi mítica e semella interesante. Non sei que pinta terán os vellos metidos na cama nesa, pero xa está, é o único que quería comentar, o dos vellos metidos na cama. Sí, é o que nos traumou a todos. Eso, e me fixo moita gracia, e ahora para terminar de falar desta película, que cando chegan á fábrica de chocolate hai unha entrada super efectiva con efectos especiais, con foguetes e tal, e aparecelles o Johnny Depp por detrás e dicelle un deles, pero tú non tenías que aparecer ahora aí delante, dice, sí, hombre, e me pierdo todo esto. Bueno, pois creo que se non hai máis que comentar desta película. Ata aquí chegou o noso episodio dedicado a casas ruinosas. Por favor, se pensas que nos esquecemos de algunha que valese a pena mencionar, de que é unha pena, pois pónolo en comentarios, tíranos da orella ou cúspenos na cara cando nos vexas por aí, pero contextualiza o motivo polo que faz para que tamén o entendamos nós. Pero insulta que podes gañar un Torques ou un anei do Señor dos Anillos. Pero solamente se son insultos enxeñosos, con gracia e originais. E nada, vámonos despedir hasta o próximo episodio, no que, por non adiantar moito e deixar un pouco de intríngulis, direi que, bueno, que veñades ca bufanda ben colocada, porque xa sabemos que novembro é un mes de frío, catarreiras e todo eso. E máis creo que ando COVID outra vez por aí chimpando, así que hai que estar... Levo todo o episodio tosindo e estando en mute. Así que, nada, a ver se po seguinte episodio non teño que atarlo. Pois veña a cuidarse todo o mundo. E veña, feliz Halloween. Veña, rapaces, asustadevos moito.